A situación do Centro de Saúde de Ribeira a debate no Parlamento de Galicia. O conselleiro de Sanidade comprometeuse a presentar antes de fin de ano un plan de reordenación de atención primaria para reforzar a cobertura en varios centros de saúde. Que tal, saudos? Tamén se falou ali no Parlamento de Galicia sobre as necesidades educativas dos colexios de Rianxo. Neste caso foi a iniciativa do Partido Socialista, demandan a incorporación de mestres especialistas así como persoal docente suficiente para garantir os desdobres que establecen as ratios nos 3 centros de educación infantil e primaria do municipio. Sanxenxo sacará a licitación este venres o novo servizo de axuda no fogar por 2,1 millóns de euros. No 2017 o municipio destinaba algo máis de 331.000 euros a este servizo, que supón un incremento do 639% respecto ao novo orzamento co que contará o SAF. A Asociación Española contra o Cancro presentou hoxe en Pontevedra a súa nova campaña de concienciación sobre o cancro de mama. Baixo o lema "Tomámolo a peito", a iniciativa pon o foco no que significa vivir con esta enfermidade máis aló do diagnóstico e do tratamento. O Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra sumou hoxe un novo documento moi especial aos seus fondos. Trátase da declaración de herdeiros de Castelao. O expediente foi localizado de casualidade en agosto no xulgado de primeira instancia número 1 de Pontevedra. E máis de 400 alumnos recibiron formación en Vilagarcía co gallo do Día Europeo da Parada Cardiorrespiratoria. Os nenos e nenas tiveron oportunidade de practicar as manobras e tamén, para rematar a xornada, subir os vehículos de emerxencias. Tamén das novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A situación do Centro de Saúde de Ribeira foi tema de debate no Parlamento de Galicia. O conselleiro de Sanidade comprometeuse a presentar antes de finais de ano un plan de reordenación de atención primaria para reforzar a cobertura en varios centros de saúde. O BNG levaba esta semana ao Parlamento a falla de médicos no Centro de Saúde de Ribeira, instando a Consellería a cubrir todas as prazas de xeito estable, evitando así que máis de 3.000 pacientes non conten cun facultativo asignado. Hai máis de 3.000 persoas sen médicos asignados que ou van a urxencias para que os atendan ou van a cargo do cupo de outros médicos que xa están literalmente queimados. Un centro de saúde de Ribeira que foi o exemplo máis claro de que o seu famoso plan para paliar a falta de médicos no verán non foi máis que unha entelequia e unha fraude. En pleno mes de agosto, cunha enorme afluencia de persoas de fora, mantiveron vostedes a Ribeira con 4 profesionais dun total de 14. Unha actuación temeraria pola que debera estar vostede denunciado nos xulgados. Unha actuación temeraria e indecente que supuxo unha sobrecarga dos profesionais inadmisible e unha demora de ata 4 semanas de agarda pola veciñanza para ser atendida. Na súa resposta, o conselleiro de Sanidade informou de que o seu departamento está a ultimar unha reordenación dos recursos humanos de atención primaria que permitirá reforzar a cobertura en centros de saúde como de Ribeira. Na Consellería de Sanidade traballamos como é o noso deber para cubrir as prazas vacantes no Centro de Saúde de Ribeira a pesar das dificultades para encontrar profesionais. Por iso, ante a incapacidade e o pasotismo do Goberno de España e ante o silencio do Bloque Nacionalista Galego, a Consellería de Sanidade levamos tempo traballando nunha ordenación dos recursos humanos de atención primaria que axudará a poñer solución a casos como este, garantindo unha mellor atención sanitaria. A intención do Sergas é presentar o documento coas medidas para facer fronte ás necesidades de persoal en atención primaria antes de fin de ano. Ademais destas melloras en atención primaria, a Consellería de Sanidade avanza tamén na dotación de recursos e medios técnicos aos hospitais comarcais. Acaban de adxudicar o suministro de 2 salas de radioloxía digital robotizadas para os hospitais do Barbanza e Cee. Estes equipamentos, nos que se investirán máis de 720.000 euros, permitirán optimizar os procedementos de imaxe, mellorando a precisión diagnóstica. Tamén se dotará a estes 2 centros de sistemas de radioloxía
radioloxía portátil para garantir a realización de estudos en pacientes con mobilidade reducida ou en áreas onde o desprazamento ao servizo de radioloxía non sexa viable. A nova alcaldesa de Ribeira, Mariola Sampedro, recibiu a Canal Rías Baixas no seu despacho apenas uns días despois da súa toma de posesión. Asegurou que o centro das súas políticas pero que resta de mandato serán os veciños. Van alá apenas uns días dende que Mariola Sampedro tomou posesión como nova alcaldesa, pero durante este tempo apenas tivo un respiro, con innumerables reunións con traballadores e persoal municipal dos distintos departamentos, moitas chamadas de teléfono e, sobre todo, moito estrés. Aínda así, para ela, moito deste traballo non é novo. Xoga con vantaxe da súa etapa anterior como concelleira, na que exerceu de primeira tenente de alcalde do goberno de Manuel Ruiz, levando ademais áreas de peso, como é o de Facenda. Eu creo que teño a sorte de que coñezo ben a casa, de que coñezo como funciona a administración local, e de que, bueno, aínda que nestos 2 anos e medio pois hai moitos temas que poden ter cambiado ou que son novidade en riba da mesa, pois teño unha radiografía a grandes rasgos que teño bastante interiorizada na miña cabeza. Polo tanto, pois son primeiras horas sobre todo de rondas de contactos, de visitas aos diferentes departamentos, de coñecer pois xa as primeiras puntadas do que todos os departamentos pois che solicitan, aínda que eu efectivamente lles pedín a cada un deles que nos fagan chegar pois esa lista da compra, non, con todas as necesidades, sobre todo por orden de prioridade, e do que poden supoñer tamén pois como proxectos a curto plazo, a medio ou a longo plazo. Entre as súas prioridades nestes momentos o orzamento, que agarda poder sacalo adiante o máis axiña posible, para poder cumprir así con todos os compromisos que ten o Concello. Ver as posibilidades para sacar un orzamento adiante o máis rápido posible. Sabemos que temos un plan económico-financiero sobre a mesa que nos require a aprobación dun orzamento, eso, a parte económica pois tamén é importante para ver o estado real das contas e das partidas orzamentarias. Por diante, ábrense para ela numerosos retos que, como boa dorneira, agarda poder ir atravesando a modo de singladura. Aínda así, a nova alcaldesa teno claro, e as súas políticas para o que resta deste mandato estarán centradas principalmente nas persoas. Eu creo que ao final temos que escoitar a veciñanza, temos que saber o que realmente lle importa a veciñanza o que lle importa é ter un pueblo que teña servicios que funcionen ben, que teña un pueblo pois que este limpo, que sexa agradable. Sabemos que hai moitos proxectos estratégicos por sacar adiante. Por suposto, hai un proxecto como pode ser o polígono industrial, hai esa residencia que estamos pois traballando tamén en ver como vamos a actuar de cara ás alternativas. Hai un montón de cousas que estiveron paralizadas durante estes anos e que, dende logo, aínda que sabemos que nos queda 1 ano e medio, vamos a comezar a darlle trámites a todas e a cada unha delas. Nos próximos días agarda poder dar a coñecer tamén a que será a estrutura do novo goberno municipal. Déjà vu en Vilagarcía con un novo apagón que desta volta durou pouco. O motivo desta apagada en boa parte da cidade foi unha das pás que está facendo a obra do ramal que picou uns cables. Iso fixo saltar o transformador da autoridade portuaria e este, a súa vez, foi xerando avarías noutros transformadores. As zonas afectadas foron o ramal, a Avenida da Mariña, a Praza de Galicia, a propia Casa Consistorial e a zona da Lomba. A pesar de que o apagón durou pouco tempo, moitos veciños xa se puxeron hoxe no peor, co temor a que se estivese a repetir o vivido pasado 28 de abril coa gran apagada que sufrira daquela toda a Península Ibérica. Desta volta, por sorte, todo acabou nunha pequena anécdota a consecuencia duns cables cortados por mor dunhas obras. E seguimos en Vilagarcía con outros asuntos. Xuntanza aproveitosa entre o alcalde da cidade e o secretario de Estado de Política Territorial. O encontro serviu para afondar na xestión dos fondos europeos que vai recibir Vilagarcía, así como outros investimentos do goberno central no municipio. O alcalde puxo en valor a aposta do executivo de Pedro Sánchez cun notable incremento dos fondos estatais que se sitúan en máis de 10 millóns de euros, case un 40% máis, apuntou Alberto Varela, respecto ao ano 2018.
alto. No relativo a fondos europeos, lembraron que se van destinar á recuperación da fachada marítima, a renovación do alumeado público, a creación de aparcadoiros disuasorios ou a novas tecnoloxías para a mellora da mobilidade. O secretario de Estado aproveitou para eloxiar a xestión do goberno local Vilagarcián, indicando que se trata dun concello moi competitivo. Vilagarcía volve a ser receptor de fondos europeos, antes EDUS e ahora de DIL. Parece sinxelo, pero non o é conseguir esa financiación, e de logo van a ser, xa lle trasladei ao secretario, moi ben aproveitados para actuacións tan importantes como a reforma da Rúa Aduana e Veiga do Mar, para condicionamento das instalación dos novos servicios sociais, ou a electrificación e ampliación que é necesario melloralo do servicio bike. Es un ayuntamiento muy competitivo, y hay veces que los alcaldes o las alcaldesas de los municipios, y yo tengo la oportunidad de viajar por toda España constantemente, pues a veces los políticos, sus alcaldes y representantes son factores de competitividad de sus municipios, porque saben hacer bien su trabajo y saben dirigir bien el ayuntamiento. No es fácil en el actual contexto de competencia que hay en materia de fondos comunitarios que un ayuntamiento convocatoria a convocatoria vaya obteniendo esos fondos comunitarios a través del Gobierno de España. E o alcalde de Noia, Francisco Pérez, mantivo unha xuntanza de traballo cunha delegación da Deputación da Coruña encabezada pola deputada provincial responsable de Vías e Obras, Mónica Rodríguez, coa fin de analizar diferentes actuacións destinadas a mellorar a seguridade viaria en distintas estradas de titularidade provincial ao seu paso pola localidade. En concreto, analizáronse propostas de intervención en 2 puntos do viario, a zona da Ponte e Sobreviñas, nas que compre actuar con urxencia para mellorar tanto a circulación de vehículos como a peóns. Dende o goberno noiés entenden que a seguridade viaria debe ser unha das prioridades, atendendo ás propias demandas realizadas polos veciños destas dúas zonas que dende hai tempo veñen reclamando solucións. Tanto os técnicos da Deputación como a propia responsable de Vías e Obras do organismo provincial amosáronse abertos a estudar estas actuacións, cuxos proxectos agardan poder definir nos vindeiros meses. O Partido Socialista trasladou as necesidades educativas dos colexios de Rianxo ao Parlamento. Os socialistas demandan a incorporación de mestres especialistas, así como persoal docente suficiente para garantir os desdobres que establecen as ratios nos 3 centros educativos de educación infantil e primaria do municipio. O PSOE trasladou ao Parlamento as reivindicacións das familias de Rianxo que levan meses demandando a incorporación de persoal especialista. Ademais do CEIP Ana María Dieguez de Asados, no que se sucederon as protestas dende o inicio do curso escolar, os socialistas chaman a atención tamén sobre a situación dos outros colexios do municipio, especialmente do Brea Segade de Taragoña, que precisan tamén de máis horas de PT e AL. Cando hoxe pedimos PTs e ALs para os centros, especificamente en Rianxo, o que estamos pedindo é unha cuestión básica, un dereito fundamental dun neno ou dunha nena que realmente ten necesidades. Pero vayamos aos datos. Temos o centro educativo o Ana María Dieguez, 13 estudantes que necesitan pedagogía terapéutica. Iso supón 75 horas semanais de atención, pero só dispoñen de 34, un 45% do que é necesario. O CEP Brea Segade precísase un especialista en audición e linguaxe a tempo completo, pero que se lle asigna a media xornada. No CEIP Ana María Dieguez só se imparten 16 horas de audición e linguaxe, cando fan falta 43. É dicir, conclusión, nenos e nenas que quedan sen atención directamente. Ante as demandas de cumprimento do catálogo de centros, o PP argumentou que nos colexios rianxeiros está superado. No caso de Asados conta con 5,5 recursos máis do establecido, mentres que o número de alumnos é de 113 fronte ás 220 prazas das que dispón o centro. Fala o señor Bouza do catálogo. Vostede coñece o catálogo destes 3 centros? Coñece os datos salen do catálogo? Eu vou dicir eu. Hai, comparando o catálogo e o real que hai aí, hai 5,5 recursos docentes máis do que dice o catálogo. Xa está, rematou a esta PNC. Vostedes dicen que se cumpla o catálogo cumplido con 5,5 por riba. Xa está. Hai algo máis. Vou a decir o que decía usted a miña compañera. Retire a iniciativa, señor Bouza. Porque vostede pide unha cousa que xa está cumplida, 5,5 máis. E vou dicir unha cousa, o centro, este centro que, Dios mío, parece un campo de concentración educativo, aquelo. Pois, sabe vostede que capacidade ten ese centro? Sabe vostede, señora Pérez, cantos alumnos que ollen?
non podemos dialogar. Sí, vou dicir, nese centro, no Ana María Dieguez, hai capacidade para 220 alumnos. Claro, calquera que vos escoita vostedes, pois igual hai 300, 400. Non, sabe cantos alumnos hai nese centro? Eu vou dicir, xa que non podo dialogar, 113. No debate interviu tamén o BNG, que destacou o labor das AMPAs na loita por unha educación digna e inclusiva. Neste punto, Julio García Comesaña acusou os nacionalistas de usar políticamente as familias e mesmo os nenos co obxectivo de obter rédito electoral. E o PSOE, neste caso, de Rianxo, vai levar ao Parlamento o recorte das liñas de transporte público no municipio. Os socialistas denuncian que algunhas parroquias verán reducidas as frecuencias non só co resto do concello, senón tamén con Santiago. O PSOE rianxeiro faise eco das demandas veciñais ante a reestruturación do plan de transporte da Xunta de Galicia. Tras examinalo en profundidade, denuncian que suporá un recorte das conexións do municipio, especialmente con Santiago. Cando saleu ese documento a principios de outubro, pois antes de facer ninguna exposición pública ao respecto, creo que temos que valorar realmente ese documento, e como así fixemos un análisis sobre o impacto que ten esta reestruturación, esta nova reestruturación co servicio que se viña dando. E vemos que Rianxo encontra nunha situación complicada en canto ao transporte público. É dicir, poblacións con un 80% de reducción nas súas líneas e parroquias enteiras que quedan anuladas calquer tipo de posibilidade do transporte público. O que non estamos favorecendo é ese asentamento no rural, onde xa a dispersión poblacional pois limita un pouquiño o acceso aos servicios públicos, e neste caso pois a Xunta de Galicia non ten en conta esa situación e anula parroquias enteiras para que podan facer cousiñas tan sencillas como acceder ao centro hospitalario de Santiago. Eu creo que teñemos que repensar esa situación. Esperemos que a Xunta de Galicia pois plantee e teña en consideración as alegacións que fagan os veciños e os diferentes colectivos e por suposto, os grupos políticos, e que recapacite sobre esa reestruturación da liña que lle afecta aquí a Rianxo. Ademais de presentar alegacións, levarán a situación ao Parlamento Galego a través do seu grupo. Presentaremos alegacións e, ademais, xa nos puxemos en contacto con o noso grupo parlamentario para transmitirlle esta situación que hai no noso Concello, e xa se presentou unha proposición non de lei para ser debatida en pleno e na Comisión Segunda de Ordenación Territorial. O Partido Socialista ten claro cal é o posicionamento, que poñer as persoas no centro de toda a atención e máis que nun servicio tan importante como o transporte público. Demandan tamén ao Concello explicacións sobre a posición do Executivo local ante estes recortes e agradecen o labor das entidades veciñais que foron as primeiras en recoller o malestar dos afectados. Máis de 400 alumnos de quinto e sexto de primaria recibiron formación en Vilagarcía co gallo do Día Europeo da Parada Cardiorrespiratoria. Unha pausa e imos con iso. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Asociación Española contra o Cancro presentou hoxe en Pontevedra a súa nova campaña de concienciación sobre o cancro de mama. Baixo o lema "Tomámolo a peito", a iniciativa pon o foco no que significa vivir con esta enfermidade, máis aló do diagnóstico do tratamento. E que mellor para poñer voz a esta realidade que mulleres que a padecen. Elas co-crearon e protagonizaron esta nova campaña. As pacientes de cancro de mama collen o altofalante na nova campaña de concienciación sobre esta enfermidade da Asociación Española contra o Cancro. Recoge sentimientos, recoge emociones, recoge realidades que muchas veces quedan en silencio, como dice la campaña. Seu lema "Nos lo tomamos a pecho". O seu obxectivo, poñer o foco no que realmente significa vivir con cancro de mama, máis aló do diagnóstico e o tratamento. A ti se te para la vida, pero los demás no. Y entonces tienes que adaptarte a ese ritmo, decir, bueno, vale, estoy pasando por esto, pero tengo que continuar. Pacientes e superviventes co-crearon e agora protagonizan esta campaña. Tamén os seus familiares máis próximos. Nos lo tomamos a pecho recolle os seus sentimentos, que a súa contorna non as entende, que os médicos minimizan o impacto e que as campañas mediáticas simplifican o que supón vivir coa enfermidade. Para mí el miedo ha estado presente desde la primera vez que me enfrenté al diagnóstico de cáncer, allá por 1993. Mis hijos eran pequeños y mi miedo era no tener vida para poder criarlos.
El miedo siempre está presente cuando vas a los controles. Que no es fácil entender hasta que lo pasas, pero creo que sí que ayuda muchísimo a visibilizarlo y a entender a la otra parte de la sociedad. Porque os impactos que sofren estas pacientes afectan a todos os eidos da súa vida, emocional, físico, social e laboral. Ves que hay gente que dice, que desde el diagnóstico inicial, luego ya no, qué pena. A mí no me gusta que me tengan pena. Tampoco que me consideren una heroína porque no lo soy. Yo al final peleo y lucho por mí y por los míos. Es una cuestión egoísta. Por exemplo, segundo o estudo do Observatorio do Cancro da Asociación, na fase de supervivencia, case o 65% teñen medo con frecuencia que o cancro reapareza. O 57% din estar preocupadas polo seu aspecto físico polo cancro e os tratamentos. E o 36% asegura ter mala calidade de vida. Y con 30 años, pues, o 40, tienes mucho carrera por delante para tener que trabajar y cómo te incorporas, ¿no? Y cómo sacas eso adelante. Al final tienes que sacar mucha fuerza y son muchas dudas y mucha incertidumbre la que se te viene encima. Mi planteamiento, por ejemplo, fue que yo me podía ir de otra forma, pero esta enfermedad no me iba a llevar. Y a veces, pues sí, te sientes muy sola. En España, o 24% dos diagnósticos de cancro de mama prodúcense en mulleres menores de 50 anos. Segundo datos do Observatorio do Cancro da Asociación, na provincia de Pontevedra rexistráronse 768 novos casos de cancro de mama o ano pasado. Deles, 172 foron en persoas menores de 50 anos. Cabe destacar que a supervivencia media é dun 85%. Sabiendo que, como dice la campaña, la realidad no es rosa, es dura, pero se puede luchar y, compañeras, se puede salir adelante. E as farmacias pontevedresas súmanse á loita activa contra a violencia machista. Hoxe comezou a posta en marcha do programa de intervención do farmacéutico en materia de violencia de xénero, unha iniciativa que supón a implantación do punto violeta entre as máis de 400 oficinas de farmacia que se queiran sumar, unha medida que pode ser clave en moitos casos, sobre todo no rural. Os puntos violeta, os espazos seguros e de atención para as vítimas de violencia machista chegan ás farmacias de Pontevedra. As que o desexen poden sumarse ao programa de intervención do profesional farmacéutico en materia de violencia de xénero. Que está enmarcado dentro de todas aquellas acciones que desde el 2021 venimos realizando la profesión farmacéutica para sensibilizar, informar y a toda la sociedad sobre temas en materia de violencia de género. No seu marco, o Colexio de Farmacéuticos ofrecerá formación específica aos seus colexados para que coñezan os recursos e saiban como abordar os diferentes casos. Ademais, capacitaránse as farmacias comunitarias para que funcionen como puntos violeta. As que se adiran ao programa estarán identificadas cun adhesivo. Serán identificadas con una pegatina visible para que cualquier persona o cualquier ciudadano ya pueda identificar que nosotros somos espacios seguros, que una vez que entran podemos activar un procedimiento para ponernos en contacto con todos aquellos agentes intervinientes cuando se detectan estas situaciones de violencia. Esta é unha iniciativa pioneira en Galicia, onde non existía adhesión autonómica á rede de farmacias puntos violeta en España. O subdelegado do Goberno en Pontevedra destacou a dimensión territorial do programa, sobre todo para as zonas rurais. Pero sobre todo en el rural, donde primero los servicios públicos llegan menos, con menos intensidad, con más dificultades. En muchos casos las mujeres del rural también presentan unas características, una población más envejecida, con menores niveles educativos, con menos redes sociales de apoyo, y por lo tanto, las farmacias se convierten en un punto de anclaje, por decirlo de alguna manera, muy importante, ¿no? Esto siempre en cooperación, como decía ella, con otros recursos públicos. Cada uno de nosotros expondremos el trabajo que realizamos y daremos a conocer para
tener como un espacio, digamos, de coordinación y conocimiento para poner los procedimientos de una forma más ágil y eficaz. Siempre lo que hay que ser es rápidos, digamos, y ágiles para que las víctimas estén protegidas. Na provincia de Pontevedra hai 437 oficinas de farmacia que poderán sumarse a esta iniciativa para loitar contra a violencia machista. Sanxenxo sacará a licitación este venres o novo servizo de axuda no fogar por 2,1 millóns de euros. No 2017 o municipio destinaba algo máis de 331.000 euros a este servizo, o que supón un incremento do 639% respecto ao novo orzamento co que contará o SAF. Co novo concurso partirase das 70.000 horas anuais ata un total de 84.000. O prezo por hora incrementarase atos 24,19 euros. Ao mesmo tempo, o alcalde aproveitou para destacar o esforzo que fai o Concello en materia social. Segundo detallou, Sanxenxo ten un gasto social de 225 euros por veciño, unha cifra que o sitúa entre os 21 concellos de España cun gasto social excelente, segundo a Asociación Estatal de Directores e Xerentes de Servizos Sociais. Os distintos servizos, apuntou Telmo Martín, atenden a case 1.700 familias, un terzo da poboación do municipio. Que aqueles concellos que invirten máis de 200 euros por habitante é un gasto excelente. A media española está en 102 euros e aqueles concellos que invirten menos de 61 euros, digamos que son concellos que están, concellos pobres e que non invirten o que deben de invertir para atender o gasto social, tanto desde que un neno vai á gardería hasta que unha persona maior ten que acudir ao centro día ou temelle que prestar o servicio na súa casa. Eu, por lo tanto, o que quero dicir, creo que a concelleira tamén comparto mesmo, somos un concello que se preocupa moito polo cuidado da nosa xente. E o programa Máis Convivir da Deputación de Pontevedra chega este sábado a Ribadumia. Trátase dunha xornada que arrancará ás 4:30 e que inclúe actividades de carácter eminentemente lúdico, pero tamén formativo. Os asistentes poderán participar en cursos de risoterapia, primeiros auxilios ou nutrición, completando a proposta con outras iniciativas de lecer como bailes de salón. Para a rapazada vanse instalar hinchables, todo nun ambiente distendido no pabellón de Barrantes. O Máis Convivir rematará cun petisco para todos os asistentes e animación musical. Vamos ter primeiro un taller de nutrición, un taller co Dr. Viso que é moi importante, depois tamén vamos ter unha parte de primeiros auxilios, o sea, cousas que son importantes e necesarias para o noso día a día, non? Despois vamos tamén ter outro taller que é o de risoterapia, non, dada paso unha veciña de aquí, de Mónica, pois que a verdade é que tamén nestes momentos pois tamén necesitamos pois unha terapia de como reír, como respirar, o sea, que é unha charla que está moi ben e que é moi didáctica tamén para o noso día a día, non? E despois, bueno, pois entramos xa na parte máis lúdica, xa entramos na máis importante, vamos ter, pois, nalgúns concellos facemos xinaxe de mantenimento e en Ribadumia vamos facer baile de salón, non? Que dende a Diputación poñades en marcha precisamente pois este tipo de eventos que de alguma maneira o que fan é que estes encontros veciñais, pero estamos falando de nenos e nenas dende tempranas edades ata persoas maiores, por lo tanto aquí estamos falando de persoas de todo o público, non? E en Ribadumia vamos a ter a oportunidade precisamente con ese traballo que estades a facer de poder disfrutar con todos os veciños e veciñas e nenos e nenas pois este sábado pois dunha actividade pois que xa digo que é moi importante para nós, non? E máis de 400 alumnos de quinto e sexto de primaria recibiron formación en Vilagarcía co gallo do Día Europeo da Parada Cardiorrespiratoria. A xornada que se ven realizando nos últimos 3 anos foi organizada polo Servizo Municipal de Emerxencias en colaboración coa Policía Local, o 061 e o PAC de Vilagarcía. A rapazada aprendeu sobre técnicas de RCP e posición lateral. Na actividade participou alumnado do anexo a Lomba, da Lomba, o Piñeiriño, Rubiáns, a Escardia, Área Longa, San Francisco e Filipenses. O médico asistencial Camilo Cores foi o encargado de realizar unha pequena introdución antes de iniciar a práctica. Os nenos e nenas tiveron oportunidade tamén de practicar esas manobras e, rematando a xornada, puideron subir os vehículos de emerxencias.
O Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra sumou hoxe un novo documento moi especial aos seus fondos. Trátase da Declaración de Herdeiros de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. O expediente foi localizado de casualidade en agosto no xulgado de primeira instancia número 1 de Pontevedra. Agora entregarase ao Arquivo Provincial destacando o seu interese histórico, social e cultural. Un achado que se produce ademais neste ano Castelao cando se conmemoran os 75 anos do seu pasamento. Este documento de 7 folios datado no ano 1972 que resolve que as herdeiras de Castelao son as súas irmás Joaquina e Teresa xa está en mans do Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra. A verdade é que cando Pablo descubriu este expediente, inmediatamente puxo no noso conocimento e nos demos conta de que tratábase unha peza que tiña que formar parte dun museo, dun arquivo, que mellor que o da cidade de Pontevedra. Entonces esperamos que este sexa por sempre tamén conservado por a institución a que lle facemos entrega. Quero dar enormes gracias, pero enormes, muchísimas, pola sensibilidade e coñecemento que tivo Pablo, que tivo Xulio e que tuvo Adriana, os tres, por considerar que este é un documento que había que conservar e que había que conservar nun lugar totalmente axeitado como é o Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra. Hoxe celebrouse o acto de entrega ao arquivo deste expediente. Foi localizado en agosto polo funcionario Pablo López durante o proceso de reordenación de fondos antigos do Arquivo Xudicial de Xestión do Xulgado de Primeira Instancia número 1 de Pontevedra. Que era unha sorte, o sea, puse en inmediato coñecemento do xuíz, do magistrado e da letrada, e todos concluímos que non debería estar no Arquivo Xudicial, que debería estar nun arquivo histórico para que pudese ser estudiado por os investigadores e conservado en mellores condicións. O tomar conciencia do achado, o xulgado decidiu a transferencia do documento ao arquivo, atendendo o seu interese histórico, social e cultural. Eso que decía que logo hubo un procedimento, por eso gustaba pôr en valor a figura de Virxinia, agora moi reivindicada a partir da obra de Monse Fajardo e das cartas que se publicaron, e que en Pontevedra, de feito, se lle adicou unha rúa en base a ese recoñecemento e das irmás por que se recoñecese os seus dereitos en relación co patrimonio de Castelao, que deu lugar a distintos acordos como se de Pontevedra e coas editoriais que publicaban a súa obra. Primeiro é importante porque Castelao. Segundo, porque, o que decía antes, hai unha serie de propiedades actuais que son, pois, por exemplo, a casa que tiña Castelao en Rianxo, que ahora pertencen a outras persoas. E aí se ve a secuencia donde de Castelao pasan as súas irmáns e das súas irmáns a esa familia. Unha copia desta declaración de herdeiros pasará tamén a mans do Museo de Pontevedra, entidade fondamente ligada a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao e depositaria do seu legado, estreitando aínda máis a relación do artista e político galeguista coa cidade pontevedresa. Danos un pouco conta do importante que foi a cidade para el, non, na que viviu tantos anos e na que, bueno, tristemente tivo que marchar e non pudo volver, pero efectivamente para el era moi importante. Castelao chegou a Pontevedra en 1916 destinado ao Corpo Auxiliar de Estatística. Aquí viviu coa súa muller Virxinia Pereira ata o seu exilio no ano 1936. Faleceu en Bos Aires o 7 de xaneiro de 1950, sen deixar testamento. Bueno, pues como comentamos, este 2025 conmemórase ese 75 aniversario do pasamento de Castelao e dende o Concello de Pontevedra continúan coa programación para conmemoralo. Entre as propostas están as palestras do Ateneo, que celebrará as seguintes o 22 de outubro ás 7 da tarde no Pazo da Cultura e o 29 no Café Moderno. Terá tamén lugar o centenario da Coral Polifónica de Pontevedra o día 22. No mes de novembro a programación contará cun roteiro por Pontevedra lembrando a Castelao, dirixido a alumnos dos centros de secundaria da cidade, e o día 8 a representación dos vellos non deben de enamorarse, con toda a escenografía que o autor deseñou para esta obra. Os días 14 e 15 de novembro serán as xornadas de memoria ao exilio galego, organizadas por Monse Fajardo no Centro Social do Gorgullón, e o día 14 no local social de Lusquiños a actividade infantil Panchito, da man de Polo Correo do Vento. O 18 de decembro, da man de
de maio longo poderemos gozar dunha lectura de textos de Castelao no Café Moderno. O ano Castelao rematará o 7 de xaneiro, día do seu pasamento, nun acto institucional que contará coa presenza de Rosario Álvarez, presidenta do Consello da Cultura Galega. Ese día o Concello deixará tamén lembranza permanente na rúa, no número 1 da Praza de España e no 6-8 da Rúa da Oliva, vivendas que Castelao e Virxinia Pereira ocuparon mentres foron veciños da cidade antes do seu exilio no ano 36. E antes de marchar, un último apuntamento. A Asociación Boirense de Empresarios vende abrir o período de votación para unha nova edición dos Premios AVE a Excelencia Empresarial 2025. Segundo informan dende a patronal local, as empresas asociadas xa poden elixir de xeito libre entre a totalidade de socios da entidade cal é a mellor empresa e cal é o mellor comercio deste 2025. Para poder votar só hai que acceder ao formulario e elixir os comercios e empresas favoritas, con único requisito que non se poderán escoller aquelas que xa resultaran gañadoras de edicións anteriores. O prazo de votacións estará aberto ata o 31 deste mes de outubro. Ademais deses dous premios, a directiva da AVE outorgará tamén o premio de honra. A gala de entrega dos premios está prevista que se celebre o 14 de novembro na Pousada da Galiza Imaxinaria. E así rematamos de contado orixe e calidade coa información do sector vitivinícola. A actualidade segue en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.